Pois moi bo día a todos e a todas, compañeiros, compañeiras de corporación, veciños e veciñas, público, e benvidos a este importante pleno extraordinario con motivo da aprobación do proxecto de obra denominado Saneamento de Entenza. Por unha cuestión de prazos, como xa se vos explicou na comisión, pero tamén dende o 8 de novembro tedes coñecemento a través de un WhatsApp que vos enviei que se produciría este pleno extraordinario por, como decía, cuestión de plazos para chegar en tempo e forma a solicitude desa subvención, pero ademais no pasado pleno ordinario tamén vos anunciei en esta sesión plenaria no rogo que plantexaba desde adicar o plan extraordinario á construcción do novo pabillón e onde esta alcaldesa vos trasladou a decisión do goberno de adicalo ao saneamento de Entenza, anunciouse vos tamén que existiría este pleno extraordinario para chegar en prazo, posto que remata o prazo de solicitude mañá venres día 22. E queríamos contar pois que a xornada de hoxe de mañá sempre hai problemas técnicos que poden entorpecer calquer envío, calquera solicitude. Non queremos arriscar porque o tema é moi importante para o goberno, sobre todo, estou seguro que para os veciños e veciñas de Entenza e estendo o resto da corporación que lle daredes a mesma importancia que nós. Así que, sin máis preámbulos, parte resolutiva, único punto da orde do día, o expediente 2389/2024, a aprobación do proxecto de obra denominado Saneamento de Entenza, que vai defender ou expor o concelleiro de Axenda Ecolóxica e Saneamento, Marcos Troncoso. Ben, bos días a todos os membros da Corporación Municipal e aqueles veciños que nos escoitan dende a canle de YouTube. Hoxe teremos a aprobación do proxecto de obra denominado Saneamento de Entenza. Creo que é un proxecto que todos e todas agardábamos e que a raíz desta publicación da Deputación de Pontevedra, no que se mobilizaban 35 millóns para o plan extra, o plan provincia extraordinaria, na que o Concello de Salcea de Caselas lle podrían corresponder polo número de habitantes ata uns 700.000 euros para o 80% do custe deste proxecto, proxectos que se consideran estratégicos e que o 20% debería sufragalo o Concello, uns 175.000 euros. Co cal teríamos unha cantidade total de uns 875.000 euros, creemos que é unha cantidade importante para adicala a un proxecto que neste caso, xa o dixemos en varios plenos, que esta sería a legislatura do saneamento. Estamos traballando en diferentes proxectos e, creemos que esta é a oportunidade de poder executar este proxecto de saneamento para Entenza, non? Ben, pois tivemos, dende que se publicaron as bases do plan extra, o 22 de outubro, tuvemos un mes, un período que consideramos quizás un poquinho escaso para un proxecto desta envergadura, non? É certo que xa tiñamos os deberes bastante adiantados, bastante feitos, e podemos chegar en tempo e forma a presentar este proxecto, non? Entrou por sede por registro 11 de novembro. É certo que onte polo grupo de portavoces se vos informou de que hai unha última versión, que o proxecto en sí segue sendo exactamente ou prácticamente o mesmo, pero con unhas pequenas modificacións a raíz dunhas puntualizacións que se fixeron na comisión. E aproveitando, o equipo redactor tamén considerou incluir 3 anexos que eles podrían dar un poquinho de corpo ao proxecto e de cara a esa puntuación poder mellorala, non? Imos ao que o proxecto en sí é unha redacción feita polo equipo, pola empresa Ingenia, unha empresa que xa traballara previamente neste saneamento de Entenza, e como decía, había un proxecto previo, non? Este proxecto original parte do 2013, onde Augas de Galicia encarga a redacción a empresa Egis Seiser para este saneamento que non chega a executarse, se cae por diferentes motivos. E é certo que o ano pasado, en decembro de 2023, o Concello encarga a través do Consorcio Augas do Louro a empresa Urbin a unha redacción, actualización do saneamento de Entenza,
E o que se quixo facer neste proxecto era un pouco as diferentes, separalo por diferentes tramos e unha valoración económica de cada un dos tramos para presentalo neste caso a Confederación Hidrográfica para un pouco intentar buscar financiación por parte deste ente, que así nos lo fixo trasladar. Presentamos en Confederación e, ata día de hoxe non temos resposta, pero creemos que pode haber posibilidades noutro tipo de saneamentos, non? Co cal, tiñamos os deberes bastante adiantados e unha vez que saiu esta convocatoria, en tempo récord, como decía, de 20 días, a empresa Inxenia conseguiu executar esta redacción do proxecto con un novo traballo de campo, con adaptacións as exixencias que nos fixeron dende a Confederación. Había no último proxecto que presentamos se nos indicou algún aspecto puntual técnico que deberíamos mellorar, se fixeron esas rectificacións e obviamente tamén hai que pedir os novos permisos sectoriais, a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a Patrimonio e a Deputación, así se fixeron. O proxecto en sí consta dunha primeira fase de saneamento, de dotación de saneamento na parroquia de Entenza. É unha fase moi ambiciosa, ao final se está dando servicio a un alto porcentaxe de vivendas da parroquia, máis en concreto hai 115 acometidas que, se engancha no colector, no aliviadeiro de Arantei e se distribuye polos barrios cito textualmente, a Rotea, o Barreiro, Carrilla, o Castelo, o Cruceiro, a Feira, a Igrexa e o Pazo. Ao final, o que é o núcleo poblacional do centro por decirlo de unha maneira, de Entenza, quedaría case totalmente saneado, nunha longitude de 4 kilómetros de redes de colectores. 5 minutos, xa leo. 12 tramos, hai parcelas privadas que xa se teñen a cesión dos terreos e nada, o prazo de execución son 6 meses e o orzamento base de licitación 856.850 euros IVA incluído e os honorarios ascenden a 18.149,99 euros, o que suma un total de 875.000 euros. Ao final é un proxecto que nace a criterio técnico no que se busca o maior ratio de número de habitantes por superficie, non? E nada, un pouco xa por concluir, como falamos, é unha fase inicial, habrá que seguir ampliando a rede de saneamento, pero, se lle dá unha tacada importante ao saneamento, seguro que os veciños quedarán moi contentos. E nada, agradecer ao equipo técnico municipal e a empresa redactora, porque en tempo récord conseguimos realizar este proxecto que de envergadura bastante importante e agardamos que dende a Diputación se valore como hai que valorar este tipo de proxectos. Son proxectos prioritarios, proxectos de servizos básicos e esperemos que non se quede fora. Por a miña parte, en principio. Palabras, Santiago Rodríguez Dávila, portavoz do Partido Popular. Vas defender a ti, Vanessa? Sí. Pois adiante, cando queiras. Nada, bos días a todos os presentes na sala e os que nos siguen tamén a través da canle de YouTube. Vale, primeiramente manifestar como manifestei na comisión e así nos lo trasladaste no día de onte que houve modificación no proxecto e si vemos o anexo 13, 14 e 15, pero vemos que sigue na páxina igualmente, na páxina 106 do proxecto que siga a estar o mapa do ano 2013, non? Logo explicamos que tamén o consultamos. E na páxina 139 exactamente igual. As dúas, sí. Exactamente. E despois tamén, si por favor a próxima vez que se axunte ao pleno, nos últimos dous apartados, os formatos que veñen dos archivos son DVG, que normalmente son de programas de AutoCAD de alta definición e non se poden visualizar os mapas aí. Sabes que se exporten a PDF, a poder ser. Vale? Nos dous últimos veñen en formato DVG e BC3 e non podemos visualizar. Están nos dous formatos, pero en todo caso, sí. Sí, claro, que sí que os vemos, pero que queríamos visualizarles de maneira individual e non tiñamos acceso para eles. Nada, e tamén como manifestei na comisión, que insistimos unha vez que se apruebe a subvención, que espero que así sea, evidentemente,
tras o transcurso da licitación e incluso da obra, poder realizar as modificacións que xa notifiquei na comisión, que, bueno, que estuvemos estudiando os tramos e creo que sería bo, e incluso aumentamos de 115 a 126 usuarios os que se poden enganchar nesta primeira fase de Intienza, así, alde que recorrecta. Explico ahora, mira, o tramo tal e como existín na comisión, que se elimine o tramo J, é dicir, dándolle acceso pola rotea, polo tramo G, é dicir, que hai unha pequena diferencia, é moi pequena. Se eliminamos isto, son moitos metros. Pero ten unha explicación, e logo acaba a explicación. Que sí, que pode ter, sí, o arquitecto, todo o demais, pero a nosa proposta, evidentemente, iso hai que valorarlo todo o demais. Tamén estemos vendo a posibilidade que no tramo A, unha vez finalizada a casa de Barros, vale, hasta o aliviadero de Arantei, anular ese tramo e ampliálo polo cruceiro, onde aí daríamos servicio a 8 vivendas máis, vale, aumentamos o tramo C, seguimos polo cruceiro pola casa de José Manuel, María del Mar, Elena, Andrés, Demetrio, todas esas casas, ese recorrido todo de casas, e daríamos a PR26 o acceso á rede do Caselas. Vale, que hai que ver, evidentemente, se o estudio é viable, pero que conste en acta que, se é posible, pois daríamos, evidentemente, máis servicios ou máis usuarios. E insisto tamén que quedou atrás o pequeno tramiño que son menos de 50 metros da casa do Legario, que vai quedar fora. O sea, se queda aí como aislada. E hai outras, como dixen, que o tramo L, que aí si se lle dá acceso, ten 80 metros de distancia. Vale, que se teña en conta, é dicir, que realmente dá pena que quede aí solo unha vivienda sin servicio de saneamento. E pola miña parte, nada máis. Moi ben. Que se puntualice iso. Partido Socialista. Vale, como todos sabemos, é un proxecto incompleto, faltan zonas, queda toda a zona desde a Basquida hasta a parte de abaixo do castelo, así como a zona aínda dos Muiños e Outeiro. Pero bueno, se pode quedar orzamento. En canto ás correccións, e a parte do tramo L, incluso falando, evidentemente haberá que ver o tema, o tramo J que se falaba, se en vez de viralo para aí, empezar desde arriba, o sea, cara al de Gode, como digo antes, é tamén unha suposición que logo terán que ver os técnicos. Logo probablemente sería máis fácil para enganchar o que varse da parte da baixo, da zona, como chamamos coloquialmente, o cruce das Cabirtas, que aí hai bastantes casas, tamén unha zona de población. Creo que posteriormente quedaría máis fácil para enganchar aí. Pero bueno, evidentemente, é un inicio. Se empezamos con isto, pois xa sería un gran avance. Sí, ainda así quedan estes núcleos de población, digamos, da carretera que vai a Caldelas, e logo os núcleos de abaixo do, Carboeiros, Muiños, quedan aínda para unha posterior fase, pero bueno, remito mo xa dito en comisión, é un inicio con tal de empezar e logo iso, que se poidan ir facendo correccións cando se vaya facendo a obra, pois todo o inicio creo que é positivo. BNG, Grupo Mixto. Bo día a todas e a todos. Obras como estas é un placer discutilas. En todo caso, é unha pena, é unha mágoa que a Deputación impuxera un prazo tan curto para presentar proxectos para estes investimentos, non? Un mes, imaginamos que moitos concellos que poderían optar se quedarán fora. Non sei se eso realmente era o que se pretendía, ou dar uns prazos tan curtos para optar a uns investimentos extraordinarios. En calquera caso, benvido o proxecto, primeiro porque estamos falando dunha das parroquias peor tratadas en materia de saneamento. Xa todas están mal, pero hai dúas que elevan o premio nese sentido, unha delas Sentenza, e de haber máis prazos seguro que o proxecto técnico estaría seguramente mellor perfilado. Seguramente non teríamos que estar aquí escoitando propostas ou correccións porque estaría mellor feito. En todo caso, alegrarnos de que se den pasos neste sentido porque, sempre dixemos que
O saneamento é unha cuestión de saúde pública e necesitamos preocuparnos moito para melloralo, nada máis. Segunda quenda, Marcos. Sí, un pouquiño as aclaracións que decía a Vanessa. Nos erros que nos comentabas dos mapas, os mapas son do 2013 porque parten dese estudio previo, ese proxecto previo que había no 2013, e en canto ao estudio xeotécnico si se aproveitou ese traballo previo, por eso hai algún mapa que sí que figura con 2013. Despois, o que nos comentaba desos tramos que se poderían mellorar, non? Falaba do tramo J, de que por que baixa hacia o tramo F e non hacia o tramo G. Eso é porque, efectivamente, como decía Xurxo, no proxecto orixinal que se presentou o estudio que fixemos con Urbin fai un ano, o proxecto era máis extenso, tamén collía o barrio de Muiño e hasta a Basquida, pois un dos tramos saían dende o Castelo Baixo, baixaban por esa carretera que decías ti, Xurxo, e enganchaba co tramo J. Por eso o tramo J deriva hacia a esquerda, hacia o tramo F, precisamente porque se xa nos queda o tramo F feito para a seguinte fase que veña de arriba e poida enganchar con ele. Despois, unha vez que se cometa a obra, se polas melloras se pode incluir algún ramal máis, pois eso, por suposto que se estudiará, e todo que sexa mellorar e enganchar cantas máis casas mellor, pois así será. Segunda quenda, Vanessa. Bos días, membros da corporación, os veciños presentes e os que nos vayan a ver cando consideren os que nos estean vendo en directo, non? O certo é verdade que hoxe un día para estar todos contentos e, polo tanto, vamos votar favorablemente a este proxecto de saneamento dunha parte da parroquia de Entence, como se dixo hoxe aquí. É certo é verdade que tanto na comisión como tamén hoxe aquí no pleno a compañeira Vanessa, despois de ler o proxecto, o cal lle agradezo, e se ve claramente que o estudiou e sabe do que está a falar, pois fixamos unha serie de propostas para mellorar este proxecto, non? O que acaba de dicir o compañeiro concellero respecto dese tramo, perfectamente se pode eliminar ese tramo J e traelo e ampliálo hacia onde acabas de decir e verter directamente ao tramo C. Creo que son propostas sensatas, coherentes, que mellorarían moito o proxecto, que non supondría incremento, e no caso de que supondría incremento, perfectamente se pode acompañar co plan máis provincia o ano que ven o posible incremento que poida ter este proxecto. Por lo tanto, sería unha irresponsabilidade non recoller eses tramos que se propoñen e eliminar os tramos que dicimos, porque non afectaría un pouco de respeto, señorales. Estea caladiño nun murmuro que unha vez máis demostra a súa falta de respeto. Santi, estou falando eu, señora Calesa. Estou falando eu. Pero quen preside este pleno son eu. Sí, pero eu tiña o dereito de decir o que considere. Non vai ser vostede que me diga a min... todo, non vai a ser que teñamos debate por o que falen por detrás os compañeiros, que tamén os seus o fan, e non pasa nada. Por favor, limites o debate do punto da orde do día. Non será vostede o que me teña que decir a mí o que queira decir eu. Hasta aí chegarían as bromas. Como digo, son propostas sensatas, coherentes, e insistiríamos nelas porque hai metros e metros de colectores que non lle dan servicio a ningunha vivenda, que se poden reconducir por donde sí hai vivendas, e, polo tanto, como dixo a compañera Vanessa, pasaríamos de 115 a máis de 120 e pico vivendas con servicio de saneamento, si se quere. Si se quere, é posible. Nos queremos, e estou seguro que os veciños tamén van a querer e van a apoiar estas modificacións, aparte das que, como se dixo hoxe aquí, poidan facer calquer outro grupo ou calquer colectivo da parroquia ou calquer veciño. En canto aos tempos, hombre, eu li unha nota de prensa fai un ano que o goberno estaba mellorando os proxectos existentes. O certo é verdade que toda a documentación que se presenta hoxe aquí está firmada no último mes. Por lo tanto, do dito ao feito hai un treito, como se suele decir. Se dixo hoxe aquí, os cordeiros estaban feitos. A certo é verdade que onte mesmo pola tarde se nos presentou documentación modificando algo do proxecto. Non. En todo caso, o importante é que a Diputación, neste caso, se con un plan extraordinario de 35 millóns de euros, que temos a oportunidade e esperemos que así sexa, e eu creo que hai moitas posibilidades de que se nos conceda esta subvención,
cuantía importante de recursos públicos para facer este tramo de saneamento e, por tanto, un día para estar contentos e esperemos e desexemos que próximamente haya boas noticias e poidamos falar xa de licitar e mellorar o proxecto de saneamento dunha parte da parroquia de Entienza que, como se ten dito, pois é necesario seguir avanzando, invertindo e mellorando un servicio básico como é o saneamento nas nosas parroquias. Partido Socialista. Bueno, básicamente vou repetir no que dixen sin ser tan extenso. É un inicio, si que hai cousas que coincido que se poderían correxir e darle servicio a máis casas, habería que velo con máis calma. Entendo que tamén a premura por presentar o proxecto a tempo tamén iso, o tempo a que este como debería estar, pero é un comezo importante, polo tanto, o noso voto vai ser favorable. Grupo Mixto? Nada? Pois nada, Marcos, queres falar de novo, pechar o punto? Veña, adiante. Nada, claro que antes me quedou atrás que é certo que, bueno, o que falábamos, non, de que había un proxecto inicial, este non é a totalidade dese proxecto, pois efectivamente, nese primeiro proxecto que había, pois se propoñía o enganche no colector PR26 para recoller todas esas casas de abaixo, de Cotello e o que baixa a continuación do tramo C. Pero é certo que dentro da Confederación nos dixeron que o enganche ten que ser dentro do aliviadeiro de Arantei, que para eso están os aliviadeiros, para facer o enganche. E que de todas formas, se o levábamos, se recollemos as casas de abaixo e os enganchamos no aliviadeiro, habría que facer un bombeo, co cal se dispararían os custes. Por eso, os criterios técnicos, e nos amparamos a criterio técnico. Non vou ser eu quen lle diga a un enxeñeiro ou xente que leva todavía traballando isto, que controlan cales son os tramos que cumplen maiores eses ratios e ao final foi a solución máis viable que encontraron, non? É certo que algunhas casas se quedarán fora, algúns barrios se quedan fora, pero bueno, estamos falando de que é unha fase inicial que arranca e de executarse, pois estaríamos solucionando pois a maior parte do problema do saneamento en Entenza. Creo que é un proxecto para alegrarse, máis que para buscarlle defectos, e todo o que se poida mellorar unha vez que estamos en obra, pois benvido sexa, por suposto. Pois ese que acaba de decir o concelleiro, bueno, o que quero felicitar xunto coa empresa Inxenia e o equipo técnico do Concello o traballo arduo nestes días, foron escasos os prazos e quero felicitalo por elo, que non me esqueza. Escoitándonos a todos, a mí sí que me gustaría aportar datos que creo que son moi importantes en canto ao saneamento deficitario das parroquias de Entenza e de Soutelo e do resto de parroquias que falaba o compañeiro Tano, pois agora mesmo Salceda ten aproximadamente 4.500 vivendas, das cales 3.750 están saneadas, un 75% do territorio, pero imos coincidir que mentre a situación destas dúas parroquias sexa esa e falten barrios por sanear no resto das parroquias, o noso obxectivo non está cumplido, pero eu creo que é importante que a xente coñeza os datos. En canto o que acaba de decir a compañeira Vanessa, xa o dixo Marcos, non? Eu creo que as aportacións son todas benvidas, estudaránse, por suposto, pero creo que tamén non debemos enganar a veciñanza e xogar a ser técnicos ou enxeñeiros de camiños. Nos non somos, non temos eses coñecementos, son respetables as aportacións, como decía, se terán en conta e se estudarán. E en canto a cronoloxía, eu creo que foi un factor clave na elaboración deste proxecto. Eu comentáballes outro día ao resto de compañeiros e compañeiras na comisión que os prazos foron os seguintes: 10 de outubro, pleno da Deputación, aprobación, bases, plan extra. 22 de outubro, publicación das bases. Un mes para a presentación dos proxectos. O 11 do 11 presentouse 14 días despois por parte da Enxeñería o proxecto en rexistro. Hubo que elaborar un expediente, ademais dos informes. O 18 realizouse a comisión. Hoxe o pleno e mañá remata a subvención. Decídeme se é posible un proxecto desta magnitude se os deberes non están feitos, como decía o compañeiro Santi Rodríguez da Vila. De feito,
viñase traballando, partíamos dun proxecto orixinal de 2013, sumado a un estudo que este goberno fixo en decembro de 2023 da parroquia de Entenza, os custes económicos máis a tramificación para ir asumindo os tramos en función da financiación que puidéramos ter. Todo iso mesturado, traballo de campo, modificacións necesarias, novas exixencias de Confederación Hidrográfica, reunións en Deputación, xestións cos técnicos da Deputación. De verdade, creédenos que foi en tempo récord. Agradezo o traballo de todos e todas e agardo, de verdade que agardo, sobre todo polos veciños e veciñas de Entenza, que a terceira vai a vencida. 2009 se cae o proxecto de Soutelo Entenza por hai cambio de goberno no goberno central. 2013 faise a separata, prioriza Entenza, volve a caerse porque Augas de Galicia da Xunta non ten a ben apostar polo saneamento de Entenza. 2024, de verdade, teño toda a fe posta na Deputación e, como dixo o compañeiro Santiago Rodríguez, estamos seguros de que este proxecto ben merece a aprobación por parte da subvención para o saneamento de Entenza por parte da Deputación. Creo que vai ser así e seguro que por este pleno non vai quedar. Pasamos a votar ese punto, se vos parece. Votos a favor do expediente 2389/2024, aprobación do proxecto de obra denominado Saneamento de Entenza. Unha magnífica unanimidade. Gracias.